Con este nome máis xoven que a min, polo menos na comarca de Verín. Non sei se aquí hai algún máis xoven. Sí. Sí. Bueno, pues, entón xa non podo decir o último Edelmiro. A min gústame acompañar as palabras coa música, porque cando se une música e palabras hai un término precioso que se chama canción. E as cancións lévannos sempre ao mundo dos recordos, lémbrannos sempre un acontecemento, un momento. Quen non ten unha canción na súa vida que o leve a un acto, a un recordo precioso? E ao mesmo tempo facer deste acto pois algo máis ameno e divertido. A Árbore do Pan é a nosa historia, a de todos os aquí presentes. A vida do antano que chega ao presente con certo cheiro a recordo. Eu, cos poucos anos que teño, son testimuña de vivir nos pobos sen chaves nas portas, cas portas abertas, os pechaduras de pau, uns pechos de pau, e detrás desas portas moita vida, moita vida. Eu xogaba cos meus irmãos na carretera de Madrid, Villacastín, Vigo, ali, unhas tizas marcadas nos adoquins. Pasaba un camión cada 7 horas e procuraban pasar de noite os pesqueiros que levaban mercancía para Madrid. Xogábamos todos na calle, incluso bebíamos do río e de calquera fonte que houbera. Bebíamos do río.